mariñeiros saben perfectamente que se un quere cuspir cando hai vento ten que cuspir a sotavento. Tamén a sotavento hai que poñer os papéis para que non voen, pero aquí non temos mampara. Así que, se voan, vai sin papéis. Hai 20 anos, máis ou menos, que nun mitin nas Travesas, no pabellón ese inmenso, ateigado de xente, eu comenzara dirixíndome a todos e todas vos daquela, algúns seredes os mesmos e as mesmas, outros evidentemente non, pasaron 20 anos, son así de vello, pois facendo mención de unha das máis famosas trécolas lanzadas por aqueles dous pioneiros do que é a ruptura coa música tradicional en Vigo, que eran Siniestro Total e os Resentidos. Lembrades vos de Siniestro Total e os Resentidos? Daquela tuve a ousadía de decir algo que hoxe non me atrevería, porque foi moi ben entendido, pero era moi procaz, decía: "Cuánta puta e yo tan viejo". Non, hoxe o que quero é recordar aquela outra. Estamos en guerra, hai que reflexionar. E o que quero decir é que hoxe non vos vou montar un mitin. Están a votar perfectamente, con toda esa audacia, con esa capacidade de enerxía, con esa veracidade, pois tanto a Eva como Carmen, como Xulio. Xulio está convertido no miteiro máis grande da Península Ibérica. E ademais falta aínda o Pablo e máis o Luís Villares de mitin en mitin, non é que vai a Salancadas, é que vai en Sputnik tras Sputnik. Se os soviéticos tuveran recuperar a Luís Villares hai 60 anos, gañaban ya a batalla das galaxias aos americanos. Bueno, vou facer unha breve reflexión e logo enviar unha mensaxe moi cordial. A reflexión é a seguinte: cando estamos xogando para o 25, é unha batalla que forma parte de todo un proceso de guerra cívica, non cruenta, a dous niveis. Agora ten o seu foco en Galiza, pero o seu ámbito de repercusión, o ámbito sin o cual non se pode desenvolver esta batalla aquí sin ter en conta a súa interrelación absolutamente dialéctica con o que está a pasar, é a nivel do Estado. Esta é unha batalla que forma parte do proceso de rebelión cívica que arrancou en Galiza coas loitas dos traballadores e traballadoras que defendían os sectores que os empresarios defendían ou botaban abaixo. O naval leva 30 e tantos anos en loita, os obreiros e as obreiras, e non os donos das empresas. É o mundo ao revés. Os labregos e as labregas, os traballadores da sanidade, os traballadores do ensino público, etcétera. Este é un país que estivo en rebelión constante desde 1981, xa no mesmo día en que se plebiscitou o Estatuto de Galicia. Ese estatuto que marcaba un fito caradiante, pero insuficiente, pero que as forzas de ocupación que utilizaron para todo o contrario do que fora elaborado, convertiron a autonomía en autoanemia. Esta situación na que estamos, e polo tanto, o que está en xogo é que efectivamente a auténtica alternativa democrática neste momento, xurdida do cerne da cidadanía, do común, da xente do común cidadán, da maioría social, das clases subalternas, do conxunto de clases explotadas e maltratadas pola oligarquía hoxe exercente, con un disfraz constitucional que convertiron unha constitución oligárquica. Esas son as que se expresaron despois e nunca máis, cando efectivamente el señor de los hilillos decía que las estupideces sobre o Prestige fundido eran uns hilillos de plastilina, cando o delegado del goberno decía aquela animalada de que o fuel oil a esa profundidade se solidificaba e convertíase nunha especie de adoquín que tiña na cabeza sobre os hombros, e cando esbarrullouse o Estado e emerxeu a nación, todas e todos vos, os mariñeiros, as mariscadoras, os que pararon a chapapote nas rías. E iso desembocou nas prazas do 15M. E iso foi a emerxencia de Podemos. Ese é o ADN de Podemos e ese é o ADN que eu digo que Podemos non pode nunca esquecer, nin pode deixar de existir, nin debe deixar que sexa exactamente o seu ADN, de tanto se fala, o seu sinal de identidade, o seu ideario profundo, a súa encarnación da cidadanía como tal protagonista de emerxencia dunha nova esquerda alternativa. E iso é o que xurdiu nas eleccións municipais, as mareas municipais, e agora en toda Galiza en marea, que somos todos e todos nós.
e que imos zouparlle a Alberto Núñez de los Peares e mandalo ali a pescar troitas se ainda existen. A pescar troitas que non existen, miña filla, que se entere. Esas dúas dimensións están interrelacionadas. Quédame 2 minutos. Sí, porque non hai xusticia social sin soberanía popular. Pero a soberanía popular non é só a soberanía nacional cando é un pobo que é unha nación. Porque a soberanía nacional exercida por unha oligarquía é nacional, pero é despótica e asoballa e explotadora e expoliadora. Moitas veces as clases dominantes nacionalistas de dentro dunha nación esmagan a propia nación que somos todas e todos nós. É necesario que sexa soberanía popular. E esa é que leva adiante a xusticia social. E ese é o proxecto de Marea para a Xunta de Galicia. Pero ao mesmo tempo, nós que fomos pioneiros na fórmula do que é en Marea, do que foron as municipais, agora somos a chave de desatascar ese enguedillo que está a nivel das Cortes do Estado, porque se efectivamente conseguimos e conseguirémolo votar a Núñez de los Peares de San Caetano, votar a peste do partido podre do Parlamento da súa maioría, evidentemente van mudar as tornas nas Cortes do Estado, sabémolo moi ben, por eso é tan importante que esteña Pablo aquí. Tuvemos a lucidez de decatarnos de que non podíamos, o pobo galego como tal, as clases populares, lograr os nosos objetivos frente a un poder do Estado que está centralizado onde está e que é necesario as alianzas fraternais como as alianzas que nos establecemos en Marea, con Podemos, con En Común Podem, con os valencianos e con todos aqueles cidadáns do Estado español que entendan unha cousa que, e aí vai a mensaxe para Pablo, que coido que Pablo entendeu e asumiu. E quero decirlo, e con isto remato. Pablo, amigo, ti tes a oportunidade de pasar a historia como o primeiro home de Estado español que tivo a lucidez e o coraxe político de comprender, de asumir e de levar á práctica política que o sempiterno problema da convivencia de galegos, españois, escaldúns e cataláns in extenso non é unha cuestión de organización territorial, senón de articulación de suxetos políticos diferentes legitimados por cada súa soberanía popular. E que así como dende a Revolución Francesa, a soberanía non reside no soberano, senón nos cidadáns libres e iguais, a soberanía dos povos non reside no Estado superposto a eles, senón nas cidadanías que constituen cada un deses povos, en clave, evidentemente, de esquerda social rupturista. Compre avanzar para dar cabo do réxime bubónico, compre avanzarmos para establecermos un réxime de libertades autónticos, compre que o 25 de setembro, Luís Villares, sexa, con todas e todos nós, o presidente que comence a reconstruir o país despois de 30 anos de bombardeos todos os brancos en todos os montes, de bombardeos en todas as fábricas, de bombardeos na costeira, e a reconstituir aquilo que é fundamental para que sexa efectiva a xustiza social. E a partir de aí, con Pablo e cos demais compañeros e aliados, levar ese roteiro a nivel do Estado español para dar cabo dun réxime finiquitado podre que só se move polos vermes que proliferan dentro del. E deixo-vos, por lo tanto, con Pablo Iglesias, meu amigo.